Hoxe estamos a falar con Xurxo Varela, que é o profesor de música e artífice deste vídeo que gañou por parte do Colexio de Tarrío o premio Youtubeiras Plus, o premio do público, hai que decilo, como decíamos ao principio na presentación do programa, neste caso por ese vídeo Cada Historia, unha vida, o 25N no Colexio de Tarrío, un pouco participaron todos os, non sei que parte do alumnado, pero participou o alumnado, é dicir, non é unha cousa do profe, non, dos profes. No, claro, nos enviamos unha autorización ás familias e as que quixeron participou a maioría do alumnado, pero non todo, de feito. Porque, hai familias que son reticentes á publicación de, que eu entendo, en certa parte, dos nenos, en YouTube, en todas estas plataformas, que realmente sempre teñen unha autorización asinada para o uso da súa imaxe con fins educativos, pero como se trataba dun concurso, quixemos cerciorarnos da autorización das familias. Estamos a falar de moitos nenos que interviñeron na confección do vídeo, Xurxo. Pois agora mesmo non lembro a cifra exacta, pero creo que sobre 40, 50. E todos dos mesmos cursos ou de cursos parecidos? Sí, todos de cuarto de primaria, porque é o curso no que eu imparto a materia de música. Eu non son o profe, son profe de música, pero a titular que ten máis horas de música no centro é Victoria, a miña compañeira, que lle mando un saúdo. É dicir, que é un premio coral, é dicir, un premio ao final do esforzo dun colectivo, e para coordinar esforzos eso non é tan fácil. Imagino que ti aí actuaches un pouco de supervisor ou coordinador, non? Sí, por exemplo, axudoume o home dunha compañeira, Richie, que nos prestou o croma, que lle quero agradecer un montón. Me deu consellos, porque el traballou tamén para a televisión. Foi un pouco traballo de todos, tamén das miñas compañeiras, Silvia, Ariana e Cris, de cuarto de primaria. Un pouco esforzo colectivo, sí, eso, por suposto, dos nenos. Ainda que a idea nacera da miña parte, non é posible xerminar a idea, chegar a un produto final sen a colaboración de todos. Entendo, Xurxo, que entón en algún momento ata os rapaces iban suxerindo, non? Conforme se van viñendo arriba, e como decíamos antes, que seguro que moitos xa están habituados a moverse a nivel de plataformas, porque eles naceron con toda esta tecnoloxía. Claro, isto é un proxecto que é vivo, porque empeza dunha maneira, seguindo un pouco a idea que tiñades ao principio, pero se vai enriquecendo con aportes, supongo, dos propios nenos, non? Sí, realmente o proxecto que eu presentei era un pouco, a idea non era moi aberta, que digamos, pero sí que en canto a escenografía e todo eso, eles iban dicindo, véxome máis moi baixo, para poñer un pedestal que tiñamos ali, e cousas así, iban eles dicindo, sabes, queríanse ver ben diante da cámara. Vamos, pero que non os veías como aí tímidos, sí, a todo, non. Eles os ves, claro, haberá caracteres de todo tipo, non? Exactamente. Cada un actúa dunha maneira, uns son moi botados para diante, outros son algo máis cortados, así, outros póñense moi nerviosos, e nerviosas. Pero digo eu que este tipo de actividades supoño que lles gustarán máis que unha clase convencional. Home, sí, todo o que sea gravar vídeos ou o que sexa, sempre máis predispostos que facer unha ficha ou calquera outra cousa. E canto tempo vos levou confeccionar todo isto? Porque isto non se fai dun día para outro. Nada, levoume a min bastante xerminar a idea, despois executala nunha semana, en varios recreos, tivémonos que quedar, despois a edición e tal, pero non moitísimo tempo tampouco. E os nenos tamén participaron na parte máis técnica? Algún fixo algunha suxerencia? Ou simplemente na parte, digamos, de actuación? Porque a fin de contas... De actuación, sí. Aí principalmente, tampouco son moi...
quero decir, son nenos de 9 anos que tampouco para metelos xa en tecnicismos audiovisuales que eu tampouco entendo un montón, pero son moi pequenos para eso. Bueno, en todo caso, decíamos antes da entrevista, non? Antes desto que estamos a gravar e a emitir hoxe, dicíamos, bueno, en todo caso, eles como que a estas idades 9 anos me dis, bueno, pues sí, seguro que se moven máis axilmente que a min ou que a ti ao millón non, pero seguro que a min en todo este tema de tecnoloxía mesmo de imaxe, ¿no? E de audiovisual, ou non? Sí, a ver, en tema de redes sociales é así, sí, pero bueno, a hora de montar un vídeo ou eu que sei, ou facer algo máis co ordenador, porque ahora son nenos moi criados cos móviles e con tal, pero despois a hora de poñelos diante dun ordenador convencional non houbo ese avance, a pesar de estar máis conectados ca tecnoloxía, saben empregar mellor aparellos como inalámbricos, quer decir, unha tablet, un móvil, non se defenden tanto ca mecanografía, por exemplo, ou en fin, cun ordenador sobre mesa, vamos. Sí. Bueno, decíamos antes tamén, non? Comentábamos antes da entrevista o tema de recibir o premio. Esperabades, ti xa tiñas, bueno, xa quedara segundo, pero con outro centro, cunha temática así parecida. Non sei se sí. Cando ideaches este ao final, non? Esta cada historia unha vida, o 25N no colexio de Tarrío, bueno, ao final saliu o vídeo como ti querías? La idea, sí. Resposta o resultado a esa idea inicial ou sempre cambia algo? No, a verdade é que tiño bastante claro, saliu, a verdade, que pensei que iba a sair moito peor. A ver, de calidade de imaxe non saiu moi ben porque foi grabado con móvil, a luz non nos axudaba, podía haber saído mellor, pero bueno, era máis ou menos a idea que tiña na cabeza. Ou seja que neso, a verdade é que tivemos sorte. Me dicías tamén antes que o tema de, neste caso, de traballar, no, este tipo de premios, e o premio do público, traballalo, tamén é decir, bueno, darlle publicidade. Este tipo de vídeos tamén teñen que verse. De feito, o obxectivo de darlle o premio tamén contribúe a que se vean, pero para que lle dean o premio, home, pois se ten que ver e a xente ten que conectar con el, e vos lograstes eso, non? Sí, bueno, tamén foi gracias ao Concello de Culleredo que nos publicitou nas redes sociais, ao que quero agradecer públicamente tamén. Bueno, a xente que pois ten máis, a ver, tanto como poder non, pero máis seguidores, máis capacidade de audiencia ca min como persoa, va. Bueno, ahora xa para o seguinte, para outro ano, te quedaron ganas ou por uns meses vamos a deixarnos de premios e de vídeos? No, a verdade é que pasámoslo ben porque movilizámonos, gustounos, pois, porque os nenos tamén se involucraron moito, estaban moi pendentes, que si querían pegar carteles, sabes, é algo que lles motiva moito, porque dicen, ostras, que vamos ganar que estamos loitando por ganar un premio, entón, claro, é algo que lles fai moita ilusión, e se de paso se traballa un tema tan importante como é a eliminación da violencia contra a muller, pois perfecto. E ti crees como profe hoxe en día, non? Evidentemente nas miñas xeracións había outro, digamos que era outro mundo, hoxe afortunadamente moito máis adelantado, pero aínda nos queda moito traballo. E é precisamente esa a miña pregunta. Como ves os nenos e nenas desas idades, os que van aos coles hoxe de primaria, como os ves que logo pode pasar, é dicir, crecen e pode haber moitos factores que perdan valores, pero como ves de sensibilización neses temas? E iso que, como decíamos ao principio, poden parecer nenos moi pequenos, pero bueno, xa se dan conta de moitas cousas, non? Sí, a ver, pode ser que estean máis sensibilizados e máis conscientes, pero despois nas redes sociais siga habendo moito contido accesible a eles, moito contido ao que acceden, con moito tinte machista, moita homofobia. De feito, hoxe en día, youtubers moi famosos, que non vou a mencionar, non sei se podo, pero bueno,
que youtubers, moitos youtubers que ven elas, a ver, vou nos decir, con como moitos seguidores. Xocas, Sí, sí, sí. Ricky Edit, bueno, son xente que non é para nada xente que lles poida aportar algo positivo, non sei se me explico. Sí, sí, Xa non pola súa ideoloxía, totalmente, xa te entendo, sí, moi sí. machista, para min moi retrógrada, pero fora deso, fora da súa ideoloxía tampouco tampouco elaboran contidos que lles poidan aportar algo a esas idades. Non sei se me explico. Pero eles teñen acceso igual. Claro. Con maior público infantil, xa non digo juvenil, infantil. Sí, sí. E ao final o sentido do premio que tamén, pois, como decíamos antes, tiña moito que ver, non? Estes premios coa hora de utilización do galego nas redes e a difusión, non? E a visibilización tamén da nosa lingua. Os rapaces tamén o ves hoxe, ti que eres teres un profesor novo, non? Pero como vedes, por lo menos sé que traballades moito o tema nas aulas, pero chega realmente os rapaces o teñen máis normalizado, digamos, o seu uso regular ou non? Ou custa aínda? A ver, aí ese tema sí que é moito máis complexo que o de sensibilización contra a violencia contra a muller. Porque, bueno, xa estamos nun contexto en Culleredo, moi cerca de zona urbana, bueno, zona semiurbana ou urbana incluso, por exemplo, eu fíxome que nas zonas rurais de Culleredo sí que os pais, as familias empregan o galego cos fillos, pero despois a hora de chegar, por exemplo, á escola, en Tarrío non hai ningún neno que fale galego, ningún, son 450. Entón, pois sí que é algo que hai que traballar, xa non porque falen galego, que para mí deberían utilizalo un pouco máis, pero é complexo, porque son nenos, tampouco teñen a consciencia de defender a lingua nin todo eso, para eles é algo super alleo, pero pois intentamos de maneira así un pouco de maneiras dinámicas, lúdicas, pois que teñan contacto ca lingua, porque moitos, como xa dixen, sí que teñen contacto na familia, pero chegar ao cole actúa como un axente castelanizador total. Neso sí que nos queda aínda moito, non? E precisamente... Sí, aí queda máis por loitar. Premios como este precisamente entendo que tamén teñen ese fin e esa claro, funcionalidade que tamén axudan, non? A divulgar o galego. Dicía, un premio, ademais foi para facer un vídeo en galego, un esforzo, non? Para algúns dos nenos que o mellor pues, non se moven habitualmente, pero eso tamén pues, contribuye a darlle moito máis mérito a un premio. Bueno, no cole como recibiron o premio? Os nenos encantados. Sí, encantados, vamos. Bueno, según cheguei ali a unha das clases, porque son 3 clases, son cuarto A, cuarto B e cuarto C, pois según cheguei a unha delas co trofeo xa se volveron todos tolos, houbo algúns que seguiron en directo, a gala, non? Sí. Pero bueno, sí, nada, moi ilusionados, tanto profes como alumnos. Bueno, evidentemente, pois é un premio tendevos que sentir ben, tendevos que sentir orgullosos porque, bueno, recibir un premio, iso quere dicir que se conecta, que se fixo algo ben e aparte os rapaces que aprenden valores que do que se trata a defensa da lingua e logo aparte a tratar un tema que non é fácil, a violencia de xénero, a violencia nas mulleres e tratar entre todos e todas, se supón que os que teñen hoxe 9 anos dentro de 15, 20 anos xa serán adultos, adultas, bueno, van rexir o mundo. Bueno, con estas bimbios, como día outro, se fai unha boa cesta, non, Xurxo? Ou non? Claro, exactamente. Ademais, xa non é só facer un vídeo e a finalidade educativa do vídeo, senón que tamén, pois, nunhos anos pódense ver, non? Como, pois, no vídeo, teñen aí tamén un recordo. Non sei se me explico, o sea, eu penso que
foi moi produtivo todo porque en pouquiño tempo e con non moito esforzo pois traballamos tanto a defensa do galego como a eliminación da violencia contra a muller, pois crear carteles tamén, difundir un proxecto público, loitar tamén por conseguir votos, non sei, traballamos bastantes valores, bastantes contidos e procedementos con pouquiño tempo. Entón, aínda por encima gañamos o premio, entón Home, pois, claro. estamos moi orgullosos e orgullosas. O dixeches ti, o digo eu, o repito eu, para que se escoite ben e todo o mundo saiba, cuarto A, cuarto B e cuarto C de primaria, hai que dicir quen se levou o premio, dicir, o premio para todo o cole, pero os que estiveron aí participaron directamente, quererán que todo o mundo saiba, se alguén non se enterou, cuarto A, B e C, sí señor. Exactamente, cuarto A, B, C. Bueno, Xurxo, decías antes... rapaces en cada unha, rapazas. Decías que te axudou tamén algunha compañeira, non? Sí, por suposto. Bueno, Richie e Marta, que son compañeros do cole, bueno, Richie é o marido dela, pero, bueno, axúdanos en moitas cousas do cole, as miñas compañeras de cuarto, Silvia, Ariana, Cris, a directora Almudena, o equipo directivo en xeral, Bea, Patri, bueno, un montón de xente. A que lle quero mandar un saúdo porque me trataron xenial neste primeiro ano como profe de Entarrío. Nada, agradecer a todo o mundo que puxo o seu grande area, agradecer a todo o mundo que nos votou para poder gañar o premio. E o primeiro ano, como funciona o tema este? Xurxo, tú sigues ou como funciona o tema? Bueno, a ver, estou pendente aínda de sabelo. Bueno, claro. Pero bueno. Con ganas? A miña praza en Carballo. Ajá, e bueno, si tes que seguir o ano que ven, sin problema, supoño, con estes antecedentes, claro. Estupendo, non? No, por suposto, estaría encantado o gallar de feito. Ojalá quedar, sí. Xurxo Varela, artífice, un dos artífices, que evidentemente co resto dos que participaron no vídeo, este vídeo que se levou este premio do xurado do Festival Youtubeiras, Cada historia é unha vida, o 25N no Colexio de Tarrío. Noraboa a ti e a todos os que participastes e ao cole. Bueno, moitas grazas por atender a chamada de Radio Cuilera. Moitas grazas a vos, grazas por a entrevista, moitas grazas a ti, Fran, e nada, a seguir. A seguir, claro que sí. Moi amable. Unha aperta, grazas.